Margarita Pérez, son fundadora de Leilía Infantil. Decidín montar este proxecto debido a que levaba moitos anos traballando como monitora de tempo libre e dime conta que aquí en Boiro ou ben había un centros onde só se dedicaban ao ocio ou centros onde só se dedicaban á educación. Entonces decidín que eu iba a montar un centro no cal colléramos as dúas cousas. Tento conciliar a vida laboral dos pais, ca vida social dos rapaces e cos rapaces ese impacto que teñen de separarse dos pais o leven o mellor posible. Temos desde préstamo de xoguetes como unha ludoteca normalmente fai hasta un servicio de comedor e incluso temos subcontratado un servicio de monitores para recoller os rapaces nas escolas ou nas actividades extraescolares.